que é importante, porque xa se comentou neste, seguro que o relato vai a volver a ir por aí, negar esta afirmación reiterada que se fai dentro do Partido Popular de que a oposición é catastrofista, que vende unha realidade que é falsa, que está imaginada, que é moito máis positiva da que nos decimos. E eu quero volver a incidir, xa está case todo comentado e os datos son bastante máis obxectivos que as opinións persoais, aínda que, bueno, tamén como se ten comentado, tamén camiñar e habitar polo rural tamén é unha boa mostra que se pode comprobar no día a día de que esta situación que os datos veñen a comprobar é unha realidade, porque o rural nestes momentos está abandonado. E isto non quere decir que o rural non sexa unha oportunidade, que por suposto que é unha oportunidade e que temos que por todas as políticas públicas encamiñadas a que no rural se poida vivir cas mesmas ou con similares condicións materiais as que se viven noutras zonas do país. Pero a situación é grave, é unha situación grave, é evidente que é grave, e por moito que se trate de negar non vai a mellorar a situación, senón todo o contrario, porque para pôr as medidas axeitadas o principal será que fagamos unha diagnose o máis cercana á realidade. Por iso, concordamos con esta iniciativa que se trae hoxe, con todas as propostas que trae o PSDG, porque son pertinentes. Ademais, pensamos que se deberían levar a cabo con urxencia, porque, como digo, o despoboamento do rural vai se agravando progresivamente e debemos poñerlle freo de inmediato. E volvo a incidir, é un erro que falemos do despoboamento rural como se fose unha casualidade ou un fenómeno ao marxe das vontades das persoas ou da vontade que exista das determinadas políticas, porque esta é a lectura que se fai moitas veces, que non se pode obligar a ninguén a vivir en unha determinada zona. Por suposto que non se pode obligar a ninguén a vivir nunha determinada zona, pero o que temos que facer é que a xente poidamos elexir onde vivir con igual ou similares accesos aos servizos máis básicos ou con iguales ou similares condicións materiais, porque agora a consecuencia a situación na que nos atopamos é consecuencia directa dunhas determinadas políticas que se están aplicando, e hai responsabilidades políticas. Como digo, non é unha simple casualidade, e non levan un ano gobernando, levan bastante máis como para decir que existen responsabilidades políticas. É un erro decir que a xente abandona o rural porque sí, porque lle apetece un día, que non hai ningún tipo de motivos, porque en realidade nos pensamos que está sendo expulsada a xente do rural cara a outros núcleos de poboación, porque, como decía, faltan os servicios máis básicos, non hai ningún tipo de plan para frear o desemprego, etc. Porque, por desgraza, por moito que repitan e por moito que den moitísimos discursos, esta é a maravillosa legislatura do rural, na realidade vemos que o rural non é en absoluto unha prioridade para o Partido Popular. E non me vou estender porque xa hai a propia comparecencia, pero os orzamentos e a execución orzamentaria, que tamén hoxe mesmo se volveu a falar, deixan moi claro que por moito que digan que defenden o rural, os datos están aí. Entonces, é bastante absurdo, porque o rural non se defende con un alegato político. O rural deféndese con políticas decididas que deberían ser bastante diferentes ás que están pondo en marcha nos últimos tempos, que se reducen, na maioría dos casos, a propaganda. A propaganda, eu teño que recoñecer que o fan maravillosamente ben. Todas as políticas que fan dedícanlle moitísimo esforzo en vender o que supostamente fan, pero deberían dedicarlle máis esforzo en analizar que algo non se está facendo mal, porque carecen sempre de un mínimo de autocrítica, un mínimo. Esa lectura falsamente optimista non axuda, e non digo só a vostedes, a ninguén. Eu penso que, e xa comentaba tamén Mini, non sei que estamos facendo aquí, si todo se fai ben, absolutamente ben, é imposible que haxa ningún erro, non hai ningún tipo de vontade de diálogo, ningún tipo de vontade de consenso, porque o único que queren é evitar recoñecer nada fan mal, todo absolutamente o fan ben, e por eso deberíamos analizar as causas que existen detrás do despoboamento. Xa vou rematando, simplemente quería
asumir e incidir que moitas veces esquecemos e entendendo o rural como unha oportunidade, penso que hai dous colectivos que debemos prestarlles especial atención, que son as mulleres e tamén a mocidade, e penso que é importante que a hora de aplicar estas políticas teñamos moi presentes tamén estes dous sectores, porque é fundamental na posta en marcha destas políticas que sexan unha prioridade. Nada máis e moitas gracias.